Un total de 624 persoas participarán este domingo no terceiro trail e andaina solidaria en Minas de Sanfins de Lousame. O sábado 28 terá lugar a charla Coloquio Mundo do Trail Running dirixida por Terio Carrera, coa participación de María Ferreiro, Samuel Saborido, Aroa Sío, Rubén Martínez e Blas Rodríguez. Un total de 634 persoas participan o domingo, día 29 de decembro na terceira edición do trail San Silvestre en Minas de San Fins e andaina solidaria coa Asociación Galega de Teroplasia Osea Progresiva, organizadas polo Concello de Lousame en colaboración co Club Lousame Deporte. Unha vez pechadas as inscripcións, 309 atletas de toda Galicia tomarán parte no trail e 304 persoas participarán na andaina, mentres que o Peque trail contará con sete participantes e catro persoas xotaron polo dorsal cero. A fin de semana deportiva en Lousame comezará o sábado día 28 ás 4 e coa primeira edición do Peque Trail no que os sete participantes afrontarán un circuito adaptado ás súas idades, na contorna do Polideportivo Municipal da Silva. Entre as 6 e as 8 podránse recoller os dorsais do trail e da andaina na Casa de Cultura onde a partir das sete terá lugar a charla coloquio O Mundo do Trail Running, dirixida polo xornalista Terio Carrera e coa participación dos atletas María Ferreiro, Manuel Saborido, Aroa Sío, Rubén Martínez e Blas Rodríguez. A sete menos cuarto terá lugar a charla técnica sobre o trail, no que se darán consellos sobre a prova, e a sete entregarán os trofeos do peque trail. O terceiro trail de Lousame terá lugar o domingo día 29, inclui dúas modalidades, un trail longo de 25 km cun desnivel positivo de 1000 metros e un trail curto de 15 km e un desnivel máis accesible. Ambos partirán das minas de San ás 10 e 10.45. As dúas probas compartirán un percorrido común nos seus primeiros 6 kilómetros ata a Ponte Gaiteira, que serán os mesmos realizados nas dúas edicións anteriores. As persoas que non recolleran os dorsais o sábado poden facelo domingo entre as 8 e as 9 cuarto no propio polideportivo Pilar Barreiro Senra. Autos comparado para a disposición dos participantes un servizo de autobuses entre o polideportivo e as minas de San Fins para desplazar os participantes no trail longo en Andaina e para os participantes no trail curto que poderán recoller os dorsais de 8 a 10. Os trofeos únicamente na modalidade de trail serán entregados ás dúas no polideportivo da Silva.